rolda dos grupos parlamentarios para que se definan sobre as enmendas mantidas polos demais. Polo BNG, ten a palabra a señora Montón Pondelo. Moitas grazas, señora presidenta. Eu, en primeiro lugar, quixera deixar claro, porque por algunha intervención pode dar pé a equívocos, que é falso que esta lei estivera pactada no mes de maio e que o Bloque Nacionalista Galego tivera un acordo. Mantiñamos serias diferencias en relación co modelo de medios públicos, en relación coa lingua, e non se abordaran cuestións que están sendo centrais como hoxe, como é todo o proceso de transición. E a prova máis evidente é que está con luz e taquígrafos. Hai un texto que foi o que nos aportamos á ponencia e un texto que se debateu nesta Cámara. Polo tanto, deixen de esconder os problemas que lles está dando este pacto a PP e PSOE en intentar votar contra nós acusacións que son falsas. Penso que é unha maneira moi mala de empezar un debate e creo que, en todo caso, se iso fora así e a lei é tan boa, non sei por que lles preocupa a posición do BNG. Non se entende, non se sostén. E digo, preocúpalles a nosa posición porque poñemos o dedo na chaga. E desvelamos que detrás desta lei hai intereses de privatización da compañía, de reducción do seu papel e mesmo de cuestionamento do seu papel dentro do proceso de normalización lingüística. E eu entendo e coincido con unha cousa que di o voceiro popular. Hai que ter en conta o contexto cando se debate unha lei, as ameazas. E as ameazas están aí, pero non son as ameazas que salen nos medios públicos sobre o que pasa en Asturias. Son as ameazas do que di o Partido Popular no seu programa electoral. E digo con moita clareza, queremos avanzar na privatización das televisións autonómicas. Está publicado, pode consultalo, quen queira, creo que tamén hoxe os medios falaban dese asunto. E, por o tanto, como nós, do que queremos falar é do que di a lei e do que din as enmendas que nos estamos propoñendo, eu invito as súas señorías a que aproben a enmenda número 9, porque o que fai a lei é simplemente decir que neste momento a tele pública, pero que non a blinda de futuras privatizacións. E nos propoñemos que se estableza na lei que a CRTVG, así como as sociedades mercantís vinculadas a elas, non poderán contar con participación privada no seu capital, nin tampouco poderán estar presentes nos seus órganos de administración e xestión persoas ou entidades en representación de intereses privados. Se están en contra de que se privatice, por que non o blindamos na lei? Por que se negan a recollelo? Penso que porque hai, desde logo, algunha razón oculta. Tamén invito ao señor Laje a que lea os artigos completos, porque vostede sabe, igual que eu, e supoño que igual que calquera que lea a lei, que no artigo 32, onde se regula o mandato marco, é certo que hai unha primeira votación na que se require maioría cualificada para a aprobación dese documento. Pero tamén, e unha segunda, pero tamén di, no caso de non resultar aprobado nesta segunda votación, incluiráse o tema nunha próxima sesión plenaria e resultará aprobado se agadarse a maioría absoluta dos membros da Cámara. Polo tanto, a aprobación por maioría absoluta penso que queda fixada, establecida e garantida nesta lei. É dicir, o control da definición do modelo público de medios de comunicación en quen teña maioría na Cámara. E nos iso decimos que é un erro para o futuro dos medios, porque evidentemente a televisión, si é de todos e de todas, ten que representar a pluralidade, non só política, evidentemente, social, económica, a pluralidade do noso país. Pero é que aquí, o que lle están vostedes é dando pilas novas ao mando de Feijóo con esta lei. Recargaronlle as pilas do mando a distancia de Feijóo, que hoxe ten máis posibilidades e vai a ter máis posibilidades de definir o modelo público e o futuro da televisión de Galiza. Tamén vostede que nos decía que había que falar da lei e das enmendas, pois pídolle que non faga interpretacións. O noso problema con este texto legal non ten a ver coa composición do Consello de Administración. Para nada. Eu poderíamos entrar, non temos tempo, nun debate máis filosófico sobre o grave que me pareza que representantes, membros de forzas políticas, denosten a participación política e denosten as organizacións políticas. Eu, por respeto aos principios democráticos, non o vou facer, porque penso que iso non é o problema de funcionamento das institucións. En todo caso, tamén lles invito a que vexan a realidade. E a realidade é que esta lei, este texto, copia algo que xa aparecía na Lei do Consello de Contas. E eu vexo que na Lei do Consello de Contas se profesionaliza e se elimina políticos, solo está pois Palmou, Borza, estivo o señor Puyo, Daniel Barata, etc. Creo que a mostra máis evidente. E en todo caso, en relación con esta transacción, creo que é outro engano.
É outro engano máis, porque vostedes, como moi ben din, o único que fan é recoller o que di neste momento o Estatuto dos Traballadores. Pero por que están en contra de, e por que queren eliminar do texto que en ningún caso a transición da CRTVG poderá supor a reducción do cadro de personal que contén no momento en que se produza o outorgamento da escritura pública na se que execute a operación referida na línea 1. Remate, señora Pontón, é dicir, vostedes veñen aquí con unha transacción trampa que quere justificar que durante o proceso de transición se poda producir unha reducción, un ere encuberto na empresa da compañía da Radiotelevisión de Galiza, e nos, desde logo, en este tipo de enganos non imos a participar, porque o único que van a facer e o único que van vostedes, o único que intentan é confundir. E eu creo que cando estamos falando de algo tan serio que unha televisión pública, se non ten profesionais que a fagan real, non vai a ser pública, desde logo o Bloque Nacionalista Galego non vai a ser cómplice das decisións e dos pactos de PP e PSOE. Nada máis e moitas gracias. Silencio, por favor. Ocho votaciones. Bueno, ben, votamos en primeiro lugar a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego número 9. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61. Queda, pois, rexeitada esta emenda. Votamos a continuación a emenda número 20. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61. Queda rexeitada esta emenda. Votamos a continuación a emenda número 32. Votamos. Presentes na Cámara 72, votos afirmativos 12, votos en contra 60. Queda rexeitada esta emenda. Votamos a emenda número 42. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61, queda rexeitada esta emenda. Votamos a número 69. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61, queda rexeitada esta emenda. Votamos a número 74. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61, queda rexeitada esta emenda. Votamos a número 75. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61, queda rexeitada esta emenda. E votamos a número 78. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61, queda rexeitada esta emenda. E, por último, votamos o resto das emendas do BNG. Votamos.
Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 12, votos en contra 61, quedan rexeitadas o resto das enmendas. E votamos a continuación o ditame da comisión. Votamos. Presentes na Cámara 73, votos afirmativos 61, votos en contra 12. Queda aprobada pois a Lei dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia. Continuamos coa orde do día, co punto 3 de comparecencias en pleno, coa comparecencia do Conselleiro de Medio Rural por petición propia para informar sobre a proposta da Política Agraria Común PAC da Unión Europea 2014-2020 e da súa repercusión en Galicia. Ten a palabra para a súa intervención o Conselleiro de Medio Rural, don Samuel Juárez Casado. Moitas gracias, señora presidenta, señoras e señores deputados.